pero quería enlazar logo este lugar como un lugar da memoria, da triste memoria, con outros lugares onde se mataron a xente de Castelo, ¿no? Entón, vou facer a miña exposición lendo, xa que hai moitos nomes de persoas e de lugares que non me acordei de outra maneira, ¿no? Topámonos aquela na Ponte Taguada, nun lugar totalmente simbólico, no que atinxe a represión franquista, en Ferribarra, pois era un lugar habitual onde os franquistas de culto lle daban paseo a persoas do concello da nosa comarca e de outras da contorna. Curiosamente, aquí non se chegou a asesinar, que eu saiba, a ningún cuntiense nin morañés. Isto dame pé a falar de outros lugares de paseo onde se iban asesinados millares de galegos pola súa defensa da República. Por o que sabemos, os dous paseados morañeses que nos consta como inmolados foron en outros lugares. Trátase de Luís Outeda Señoráns, paseado en setembro de 1936 na Torre, parroquia de Estacas, concello de Cunte, e Ramón Fuentes Loureiro, fusilado en outubro de 38 na Punta do Martelo, no Arsenal de Ferrol. Contaban respectivamente con 29 e 31 anos. Por o que se refire aos mártires de Cunte, compre aludir a un lugar ao igual que este, no que nos achamos hoxe de triste lembranza para o republicanismo cuntiense e galego. Refírome a Costa do Carballo, en Pazo, Silleda, onde o 17 de setembro de 36 foi asesinado a tiros o concelleiro Sergio González Paz, de 46 anos, e tamén o alcalde Manuel Rodríguez Sanjiao, de 36, que en enfrontarse aos agresores arrincándolle armas de fogo, remateu morrendo dos golpes que o chofer do propietario do hotel lle propinou coa manivela de prender o coche. Ambos eran canteiros e da parroquia de Arcos. En Ponte Sampaio, pois, paseaban poucos días despois, o 26 de setembro, Avelino Ares Villaverde, de 41 anos, de Laxos, que estaba confinado na illa de San Simón. Secundino Limeres Campos, de 24 anos, e Pablo Baños Mariño, de 34, foron asesinados no Forte de San Cristóbal, en Pamplona, onde foron trasladados desde San Simón. O primeiro foi abatido durante a gran evasión de maio de 1938, e o segundo morría o 13 de setembro de 1940, en circunstancias pouco claras, na enfermería da prisión, xunto co seu compañeiro, o caldense Francisco Búa Carou. Compre indicar que a práctica totalidade dos que participaron na evasión foron sendo fusilados ao longo do tempo, ainda que nas partidas de defunción figuraban como mortos por enfermidade. Entre os asesinados tamén habría que mencionar a María Suárez Paz, abatida nunha rúa de Vigo o 20 de xuño de 1936, en plena efervescencia do alzamento, e o canteiro Antonio Arca Loxo, de 42 anos, paseado en Louro, Valga, en agosto de 36. Ao mestre xornalista e activista agrario natural de Ames, Xosé Vázquez Grela, casado en Cuntis, que fora fundador e director do Bólido de Cuntis. Foi detido na escola de Nigrán diante dos seus alumnos por un grupo de gardas civis e falanxistas que o levaron e o coseron a tiros no barrio da Devesa. Manuel Rodríguez Carballo, fillo do alcalde republicano, asesinado a golpes por falanxistas cuntienses en Madrid cando facía o servicio militar, xa rematada a guerra. E por último, non quixera deixar de mencionar os casos máis coñecidos, como os escritores Roberto Blanco Torres e Xoán Xesús González, o primeiro paseado en Corga de Videira, en Trimo, aos 45 anos, xunto con Xosé Rizal Villamarín, escribinte de Ourense de 28 anos, Eloxio Vázquez, ebanista de Ourense de 46 anos, e Xoán Xesús González, fusilado en Boisaca, Compostela, aos 40 anos, xunto con Faustino Liste Forján, de Calo, de 25 anos, Serafín Mariño Santos, de Iria, de 31, Xosé Pose Miguens, de Padrón, de 28 anos, e Xosé Touriz Castro, de Calo, de 28 anos. Quixen mencionar a todos, en todos os casos, a idade que tiñan, polo feito de que foron asesinados todos eles na plenitude da vida, e mesmo algún deles antes de chegar a ela.